O Concello de Lousame adxudica por máis de 111.000 euros as obras de sustitución da cuberta do Polideportivo Municipal. O Concello de Lousame vén de adxudicar á empresa Pavimentos Noia por 111.000 euros as obras de sustitución da cuberta do Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra, un contrato licitado pasado mes de marzo cun prazo base de 112.000 euros a través da plataforma de contratación do sector público. As obras a cometer inclúen o levantado das chapas da cuberta dos paneis translúcidos canalóns e remates do actual polideportivo que serán sustituídos por unha cuberta de paneis sanguichillantes de aceiro de 80 mm de espesor a 1150 mm de ancho, con acabado inferior microperforado con parafusería de aceiro inoxidable combinado con prachas de policarbonato. Tamén se colocarán canalóns cadrados de aluminio lacado con baixantes das mesmas características para evacuar as augas pluviais. Ademais, aproveitaránse as obras para revisar, limpar e tratar a estrutura metálica cun tratamento de protección para elementos de aceiro, tratamento anticorrosivo que se aplicará aproveitando que a estrutura metálica quedará vista unha vez retirada a cuberta actual. Con estas actuacións, o Concello de Lousame garantirá a estanqueidade da instalación, mellorará o confort térmico interior e logrará unha mellora acústica na instalación, ao mellorar o comportamento da cuberta ao ruído. As obras que respectarán o aspecto estético e funcional da cuberta orixinal teñen un prazo máximo de execución de un mes.